Ola, bo día a todos e a todas e grazas por acompañarnos hoxe nesta nova actividade do Museo de Pontevedra, a conferencia que leva por título El imaginario gallego al poder, los 11 carteles del Estatuto de Galicia, 1936, que será impartida pola investigadora Iria Friné Rivera, a quen queremos agradecer o entusiasmo co que respondeu a nosa invitación. O relatorio de hoxe revisará o conxunto de cartéis que algúns dos máis destacados artistas da época deseñaron para a campaña do referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia do ano 1936. E este, como sabedes, un ámbito de estudo que a historiadora da arte e investigadora da Universidade de Santiago de Compostela coñece moi ben e que plasmou en libros como A originalidade radica nas orixes, o concepto da imaxe galega na estética de Vicente Risco, do ano 2020, ou nunha biografía artística dedicada no ano 2021 a Díaz Valiño. Ademais do seu quefacer como conferenciante e investigadora, a investigadora que hoxe nos acompaña é autora de dúcias de artigos, forma parte do padroado da Fundación Luís Seoane da Coruña, da Fundación Vicente Risco de Allariz e foi asesora da exposición que a Cidade da Cultura lle dedicou a Isaac Díaz Pardo hai un par de anos. Para o Museo de Pontevedra é un prazer que Iria Friné comparta con nós o seu coñecemento sobre este tema, o que con seguridade permitirá achegarnos dunha maneira diferente aos cartéis asinados por artistas como Camilo Díaz Valiño, Isaac Díaz Pardo, Luís Seoane, Carlos Maside, Zeus, Castelao e Vidarte, que forman parte das coleccións do museo. Seguro que a lectura que proporá Iria Friné nos permitirá renovar a nosa mirada sobre unhas obras que falan dunha sociedade en transformación, pero tamén das referencias iconográficas e artísticas, da influencia da arte europea e dunha Galicia conectada co mundo. Esa Galicia que os membros do Seminario de Estudos Galegos, entidade da que se celebra este ano o seu centenario, estaban a proxectar cara a Europa. Reitero o meu agradecemento por estar hoxe con nós e cédolles a palabra a verdadeira protagonista do evento da sesión de hoxe, Iria Friné. Moitas grazas, Iria. A historia narrada comeza, pois, concretamente indicando todo este conxunto de cartéis. Así era tal como se veían no momento no que foron pegados no 36, pero insisto que para facerlles realmente xustiza é necesario entendelos pois dende ese punto de vista, é dicir, contar unha historia. E a historia comeza con este cartel, é a idea de visualizar unha injustiza, é a injustiza de os que teñen e os que non teñen, quen dá e quen non dá, quen recolle e quen sembra. Canto se aporta, canto se contribúe. En ese sentido, se está denunciando, entón, unha situación completamente insostible. De feito, tan insostible é que resulta incluso asfixiante, que era tal o que representaba aquí Luís Seoane. E, de feito, se deixa moi palpable que é necesario o estatuto, precisamente para ter esos elementos necesarios para poder subsistir de forma digna. De aí que se insista no sí, de aí que se insista en que é necesario terminar con un sistema pois que só contribúe a que a xente non viva como é preciso. Entón, en ese sentido, se alude a toda a sociedade, non somente os homes, senón tamén as mulleres, porque estamos en un momento no cal. As mulleres empezan a ser un factor imprescindible. E, polo tanto, é necesario facer unha apelación para toda esa cidadanía para acadar ese destino, esas arelas que son realmente dunha demanda histórica. E, de feito, é unha constante alusión tamén á liberdade, o destino, a idea de que é necesario rachar con esa escravitude que é a que asfixia, que é a que non permite efectivamente ese benestar na sociedade. E, de feito, se fai a identificación por todas as linguaxes posibles, por todas as iconografías posibles, precisamente para topar esa gloria definitiva. Non se busca outra cousa senón que sexa, finalmente, acadar ese destino, esa liberdade, precisamente para que
a sociedade galega cumpla co seu destino dentro de toda a sociedade, dentro do mundo, dentro de Europa e, efectivamente, pois, continúe como tal, sendo dona de si mesma. A campaña do Estatuto foi un proceso moi interesante. Cando me refiro que foi moi interesante, debes ter en conta que era un proceso de contexto en transformación. Realmente, para facer a campaña foron poucos meses, pero se notaba que todos os que estaban dentro desa campaña levaban moitos anos traballando a prol, porque tiñan moi claro o que querían, como querían, de que xeito se tiñan que comunicar ca sociedade. Isto, por exemplo, é un mitin celebrado na Coruña, aquí está o alcalde da Coruña, vese que foi totalmente masivo e debe terse en conta que, efectivamente, moitos deses contribuintes, de feito, viñeran dos seminarios galegos. Esta fotografía, aquí está presente hasta Anxo Casal, que no ano 36 era o alcalde de Santiago de Compostela, está Castelao, está Díaz Baliño, está Vicente Risco, hai moitísima xente aquí involucrada. E todos eles, esta fotografía do 26, pero xa no ano 23 o Seminario de Estudos Galegos estaba xa propoñendo unha idea dun estatuto de autonomía, de ter unha autonomía galega. Tiveron que pasar moitos anos e, en embargantes, se les seguían a prol. Quero dicir que fixo falta que saíran do mesmo seminario incluso publicacións nos cales se falaba da legislación dun estatuto galego. E, de feito, todo ese traballo que se fixo a prol saíron tamén obras non somente dos seminarios, senón dos propios membros, como el problema político de Galicia. Aquí xa se falaba da necesidade de incorporar as mulleres á sociedade. Incorporalas non como bestas de carga ou de traballo, que era tal como estaba, non tiñan ningún tipo de dereito realmente recoñecido como tal, tiñan que pagar os tributos, tiñan que facerse cargo das familias. En embargantes, por exemplo, non tiñan dereito a voto. Bueno, Vicente Risco aquí está falando de que é necesario a reincorporación das mulleres e, de feito, eso vai ser posible a partir da Segunda República. É dicir, isto, por exemplo, é no Consistorio da Coruña, no Concello, no Salón de Actos actual, de feito, cando foi da Segunda República o 14 de abril, se fixo toda esta chamada á cidadanía para colgar a alegoría da República. Foi a partir precisamente do 31, cando dende o seminario empezaron a sair eses anteproxectos do Estatuto de Galicia. Camilo Díaz Baliño, por exemplo, contribuiu non soamente facendo parte activa dentro da Constitución a prol do Estatuto, senón incluso como diseñador gráfico. E, de feito, finalmente foi no ano 32 cando se concluiu definitivamente cales eran os puntos que se iban a solicitar para negociar co Goberno Central na Constitución da Autonomía. Debe terse en conta tamén que eles eran moi conscientes que se estaban producindo uns cambios enormes, é dicir, aí aparece no artículo 36 do ano 31, a muller ten dereito a voto. Isto era algo totalmente inédito. En embargantes, eles van a convivir con todo eso, van a telo en conta, por exemplo, nas reunións que teñen no 31, no 32, no 33, ven que é algo moi necesario. Todo eso se vai paralizar entre o 33 e o 36, cando se puso o goberno conservador, e realmente a partir do 36, cando finalmente se negocian os pactos de presións e contrapresións, e finalmente cando se dá luz verde por parte da Azaña a que se faga a campaña do Estatuto. Esa campaña, como se vai ver a partir de aquí, vai a recurrir aos espacios públicos moitísimo. É dicir, xa se ve aquí que realmente era algo masivo, é dicir, non era unha invención de 4 iluminados que estaban pedindo la luna, non, estamos a falar de algo que era demandado pola propia sociedade e, de feito, tal como se ve aquí, se fixeron grandes mítines, estaba todo perfectamente organizado, sabían a que xente había que levar. Insisto, moita xente do seminario estaba moi integrada e, de feito, como se pode ver aquí, se fixo alusión a pancartas, se fixo alusión prácticamente a todo que era imprescindible, empregando edificios, empregando chan, empregando os palcos de música. Debe terse en conta, ademais, que o Partido Galeguista estaba moi activo dentro da campaña do Estatuto e, de feito, creo que por aí está Alexandre Bóveda, que foi o que fixo o mitin en Pontevedra. Toda esta organización naturalmente levou consigo a realización dos carteles do Estatuto. Os carteles do Estatuto, ademais, non somente reflectían
a necesidade de votar o estatuto, senón incluso reflectían o que era as ideas integradas dentro do que o Estatuto de Galicia que fora aprobado no 32. A presidencia era nada máis e nada menos que do Osorio Tafal. Osorio Tafal era un membro moi importante dos Seminarios Estudos Galegos e estaba en activo como tal. El fora o presidente da consecución da Asamblea e, de feito, aparecen aquí títulos de 3 sobre, por exemplo, atribuciones de la región del régimen agrario, poño por caso. Isto van a ser puntos moi importantes, porque todos eles van a coller ideas que están aquí presentes. Es decir, a cuestión de el Estado debe respetar las contribuciones de la región, la agricultura debe ser respetada dentro de la propia región, es decir, logo o propio dereito de Galicia a xestionar eses propios recursos propios que veñen da agricultura, que veñen da industria, que, é dicir, ter unha economía propia. E, de feito, tal como aparece aquí, estaba todo moi ben disposto e eles o sabían perfectamente. Se por unha parte os carteles beben de todo ese contexto de transformación, tamén beben dun contexto artístico moi concreto. Ese é o Art Deco. O Art Deco foi o estilo predominante dos anos 20 e 30 e tiñan unhas raíces diversas, pero moi distinguidas. Para entender o Art Deco é necesario entender, primeiramente, a diferencia entre Art Deco e modernismo. Isto é modernismo. O modernismo naceu a finais do século XIX. Isto, por exemplo, un portal que está dentro da Coruña. E se trataba dun estilo que bebía das raíces artesanas, que bebía dos elementos da flora, da fauna, pero cun estilo moi plano. E, de feito, facía moito énfase en formas que xa empezaban a anunciar unha especie de abstracción das formas xeométricas e que viuse paralizado debido á Primeira Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial foi realmente o nacemento do século XX como tal. De feito, foi tamén o nacemento das vanguardas, que vai ser un movimento moi importante para o Art Deco. Tamén foi o nacemento de moitas asociacións que estaban a prol do pacifismo, que estaban a prol dun recoñecemento de culturas que ata entón non tiveron o recoñecemento que tiveran. Isto, por exemplo, son as Irmandades da Fala, que naceran no ano 16. O Art Deco tamén vai recoller estilos de autores moi concretos, por exemplo, como Mackintosh, isto, por exemplo, en Escocia, e tamén da Wiener Westacker. Se xuntamos modernismo, Wiener Westacker e Mackintosh, temos os principais ingredientes do que vai ser o Art Deco. E, naturalmente, as vanguardas, especialmente Picasso, o cubismo, vai ser super importante porque vai ser realmente a abstracción, o traballo desas formas de estilizar a realidade e, naturalmente, o futurismo entendido como a incorporación das novas tecnoloxías, a incorporación de motivos da modernidade. Pero, naturalmente, tamén movimentos culturais como, por exemplo, os balés rusos. Os balés rusos entendidos como empresa de Diaghilev, na cal as mulleres teñen un enorme protagonismo, nas cales existe unha liberación da cor, na cal existe unha absoluta enerxía, unha alegría de vivir que, de feito, contradecía por completo moitos das convencións sociais. Poño esta fotografía por caso porque cando os balés rusos, por exemplo, estiveron en Norteamérica, esta imaxe foi un auténtico escándalo. Hoxe en día ninguén considera esta imaxe un escándalo. Pero no seu momento, na Norteamérica profunda, en Texas, por exemplo, este tipo de imaxes, estamos falando da América profunda, os conflitos raciais, e isto, por exemplo, a idea de unha parella interracial, a posición do home revolveu cabezas. E isto, sin embargo, xa estaba anunciando moitos dos avances que se iban a producir no século XX. De feito, aquí vemos, por exemplo, esa énfase na cor. Esa énfase na cor vai ser moi importante dentro do Art Deco. Estamos falando dunha sintetización do que son a forma de representar árbores, figuras, o propio movimento incluso vai estar baixo ese filtro. Incluso se vai coller ideas da arte popular, da cultura popular dos povos. A cultura popular vai ser moi dignificada dentro dos balés rusos. E tamén, por suposto, outra cuestión imprescindible no Art Deco son as mulleres, é dicir, as mulleres anteriormente, antes da Primeira Guerra Mundial, por exemplo, ni siquiera podían estar solas en un hotel. As mulleres tiñan que estar baixo o amparo das familias para poder estar en un hotel. Un dos poucos hotéis que realmente admitían mulleres solas era o Ritz.
quen podía permitirse estar no Ritz, salvo mulleres que eran grandes herdeiras. Pero este cadro, por exemplo, mostra que xa as mulleres empezaban a ser moi conscientes da necesidade de ter un espacio propio, de ter unha vida propia. E isto, naturalmente, vai estar moi presente a partir da Primeira Guerra Mundial, a partir de 1920. Moitas mulleres, de feito, van a estar posicionadas con outras culturas que non eran precisamente as europeas. Finalmente nace o Art Deco. Aquí temos. Xa vemos que o Art Deco xa dende os seus comezos é moi sinxelo. Realmente non ten ningún dese tipo de aspecto glamuroso que vai ter posteriori, pero como se ve aquí, se ven todas as influencias aquí perfectamente resumidas. É toda unha figura moi abstracta, moi simple, moi clara, moi limpa, cunhas cores moi puras, e de feito, naturalmente, isto se ve nas figuras das mulleres. Desapareceron esas tartas de merengue que eran a vestimenta das mulleres prácticamente para dar lugar a unha imaxe moito máis práctica, moito máis limpa, moito máis axeitada a unha vida dinámica. E naturalmente as convencións, é dicir, o cinema vai ser moi importante para representar esa liberación das convencións sociais nas cales estaban as persoas. E, por exemplo, a prensa vai dar eco de todas estas imaxes que anteriormente hubiera sido un escándalo no século XIX. Sin embargo, agora era visto como un avance social. A partir de cando o Art Deco empeza a ter maior confianza en si mesmo, estamos a falar de 1919, do 20 e do 22, empeza xa a ter ese aspecto cada vez máis elegante, máis rico, máis ornamental, máis suntuoso. De feito, debe terse en conta que realmente é un estilo que entende perfectamente de onde ven e que é o que se propón. De feito, un dos grandes autores do Art Deco, que foi Maré, escribiu en 1922: o estilo histórico respondía a unhas necesidades como as nosas. As súas formas son tan racionais que un diseñador de automóviles actual as emprega como inconscientemente para os interiores dos seus vehículos. Non estamos a revivir nin o buscamos deliberadamente, senón que o atopamos cando buscamos solucións simples. A través del vincumanámonos con noso magnífico pasado. Non estamos creando unha arte só de moda. Isto estaba escribindo el no 92, de feito. Vese perfectamente que a partir do 23, do 24, realmente o Art Deco empeza a ter unha personalidade propia como tal. Entonces, vese que xa empeza realmente a ter ese aspecto moito máis atrevido, moito máis agresivo incluso, e naturalmente son a arquitectura, vese perfectamente. Isto, por exemplo, recupera a estética china, pero xa filtrada polo filtro do Art Deco. O mesmo se pode ver, por exemplo, que a estética exipcia. Isto tamén é dentro dun teatro barra cinema, porque os teatros naturalmente van a adaptarse para ser cinemas. E naturalmente se chega a 1925, se produce en París o que vai ser realmente o gran esplendor do Art Deco. O Art Deco a partir do 95 vai ser absolutamente espléndido, vai ser dunha riqueza visual e dunha sofisticación enorme. E de feito no ano 25 toda Europa quería estar presente na exposición universal, é dicir, isto, por exemplo, se chamou a Exposición Internacional das Artes Decorativas de París, esta era levou Maxé, pero tamén estamos a falar que os pabellóns de toda Europa, como por exemplo Polonia, estaban integrando arquitectura, estaban integrando artes decorativas, e xa empeza a ter ese aspecto absolutamente espléndido, deslumbrante. Tanto, naturalmente, sendo unha exposición internacional, a gran invitada foi China, e China tamén tiña o seu Art Deco. É dicir, o Art Deco era un estilo internacional con todas as palabras. Mesmo se nacera en París, prácticamente todos os territorios tiñan a súa propia versión do Art Deco. Tal como se pode ver aquí, existe un intercambio de ideas, é dicir, o Art Deco aquí vai evolucionar toda esa planitude, esa senxeleza que tiña ao comezo, para dar lugar a ese maior estudio dos contrastes de cores, das formas, do empleo da xeometría. Naturalmente o Art Deco vai vivir con outros fenómenos da tecnoloxía, como por exemplo a integración do son dentro do cinema. Vai ser importante, moito máis do que nos pode parecer. Por exemplo, esta foi considerada a primeira película sonora como tal, que foi O Cantor de Jazz. Pero o Art Deco tamén vai convivir con feitos como o Crash do 29. É dicir, o Crash do 29 vai ser un punto de partida. Se o comezo do que estábamos vendo, 19, 20, 21, era o período arcaico, por empregar os términos clásicos da arte do Art Deco, e nos acabamos de ver o período clásico, agora cando vai aparecer outro tipo de fase. Porque o que vai traer isto unha recesión económica brutal. Xa ese tipo de ostentación xa non vai ter ningún tipo de sentido, e de feito isto vai levar a que se reinvente o Art Deco. É dicir, o Art Deco non se destrue, o Art Deco o que se reconvirte nun estilo moito máis romántico. Van seguir estando moitas outras cousas
que apareceran anteriormente, é dicir, a idea do movimento, a idea do sonido, a idea da música, a idea da liberación do corpo, eso aparece moitísimo no cine, aparece o protagonismo das mulleres, esta é a época na cal realmente aparecen the woman pictures, é dicir, as películas centradas na figura femenina, toda a historia narra unha muller, e ademais a muller moderna, é dicir, non é tal, pero unha muller moderna, incluso sendo a muller histórica, naturalmente aparecen novos focos da moda femenina, é dicir, debe terse en conta que Hollywood, por exemplo, está creando novos estilos, pero tamén París segue sendo o gran epicentro e fai cousas tan modernas como estas. Sei que este verán estivo de moda este vestido, pero realmente o nacemento deste tipo de vestidos tiveron lugar precisamente nesta época dos anos 30 e naturalmente o interiorismo, é dicir, toda esa época do decor romántico, por así decirlo, é cando nacen, por exemplo, interioristas como Siri Vaughan, que é a creadora de cousas como estas. Todo o mundo ten asociado as series dos anos 70 e 80, pero realmente naceu desta diseñadora británica, dicir, ni sequera era norteamericana, era británica. O que pasa é que este tipo de diseño apareceu en Cena ás 8, de Jean Harlow, o que se fixo foi coller ideas desa película, se trasladou aos 70 e 80, pero foi nesta época. Nesta época empezar realmente moitas das ideas modernas que aparecen no diseño gráfico, que aparecen no diseño de metal, incluso que aparecen no diseño textil, isto, por exemplo, de Porzaut, que foi dunha grandísima empresaria. E, de feito, Lalique incluso mesmo fai esa idea desa simplificación necesaria. Entenden perfectamente que o do Art Deco continúa co esa idea de contrastes, de texturas, de cores, de formas, pero xa de outro xeito. E todos eles me estou referindo a xente que se encargou de facer a campaña do Estatuto, eran perfectamente conscientes de esta época, desta transformación que estaba sucedendo, de como o Art Deco evolucionara, e eles eran moi conscientes de a quen se tiñan que dirixir. Se tiñan que dirixir a un grupo de xente, se tiñan que dirixir a xente que estaba acostumada a ir ao cine, xente que estaba acostumada a ver as revistas, xente que estaba acostumada a ver fotografías, que estaba ca radio, é dicir, xente que estaba moi enterada e naturalmente les tiñan que ofrecer nas rúas, tiñan que ofrecer nos mítines pois algo axeitado a esa nova mentalidade. A persoa máis axeitada para dirixir todo iso foi Camilo Díaz Baliño. Camilo Díaz Baliño xa dende que chegara a Santiago nos anos 20, el ocupará un taller, en ese taller el firmará con Isaac Fraga, co cal xa estaba moi acostumado a traballar sobre cine, a traballar sobre cartelería. Aquí, por exemplo, aparece no que era o xardín da Casa das Hortas, que era onde vivía en Santiago, aquí todo relacionado con Chaplin, porque Chaplin naturalmente foi o gran referente. De feito, el seguía moi ben as películas de Chaplin. Este era o interior do seu taller, aquí onde traballaba el prácticamente todo, dende escenografías, pasando por a decoración dos cinemas, pasando por cartéis. De feito, el nunha ocasión lle fixeron unha entrevista moi boa que lle preguntaban: e el cine, que le parece? E contestou el: creo que es el teatro del porvenir. Nada menos, lle dicía, nada menos. Al cine le tenemos que agradecer la actividad de la vida moderna. Los letreros de las películas han obligado a la humanidad a acostumbrarse a pensar rápidamente y los films a vivir con velocidad. Además, el cine tiene una cosa muy grata para el artista, que hace un esfuerzo en una obra y ese esfuerzo recorre todo el mundo sin él moverse de un sillón. Isto que opinaba Camilo, e Cartéis, el traballara xa dentro do comezo para... El entendía perfectamente o xeito no cal el podía perfectamente establecer unha conexión emocional, intelectual e racional co gran público. Isto, por exemplo, el xa o fixa dos anos 20, 26, 27, 28. Isto é, por exemplo, do ano 29 e se ve perfectamente como el entende o Art Deco. El é o gran artista do Deco por excelencia dentro do ámbito galego. E, naturalmente, ese Deco, el entende todas as transformacións, entende perfectamente as influencias que veñen de outras culturas e el as absorbe tal cual, segundo a perspectiva que inclúe o Art Deco. El, por exemplo, tamén se encargou de facer cartéis como estes, que eran moi glamurosos, eran realmente cartéis prácticamente espectaculares, e, de feito, nunha ocasión se lle preguntou: ya observo que es usted un trabajador artista que produce mucho y bueno. Y le contesta él: aún recuerdo en el año 1924 que con el motivo de los carteles anunciadores de las fiestas del Apóstol me ofrecía la Liga de Amigos a pintarles un cartel anunciador completamente gratis. Es decir, que él xa estaba facendo cartéis. E di algo moi importante: fue aceptado y se sentó precedente para el futuro
olvidando así los carteles anunciadores valencianos de vivos colorines, todo panderetas e banderillas de moi mal gusto. Quero dicir con isto que el tiña moi presente a necesidade de ter unha cartelería, un diseño gráfico de bo gusto, educado, formado, non, de repente unha boutade que parece por aí de repente, non. Estamos a falar dun home que por unha parte seguía, por outra parte respondía ou por outra parte anticipaba. Isto é de Peter Byron, por exemplo, e isto é de Camilo Díaz Valiño. Pódese ver perfectamente a interrelación entre ambos diseños gráficos. É un diseño industrial, tanto nun como no outro. No caso de anticiparse, por exemplo, un tapiz pintado. Aparece a escena do tapiz pintado entre dúas columnas. Isto do ano 33. Cecil B. DeMille fixo Cleopatra, isto é unha escena da película do ano 34. É dicir, que ele está xa anticipando unha imaxe que vai aparecer logo no carácter cinematográfico. Isto é de Lalique, por exemplo, a representación da velocidade. Isto é unha imaxe que fai no ano 36. Co cal estamos falando dun artista que coñece perfectamente ese tipo de diferencia de grados e é a persoa axeitada precisamente porque sabe o que organizar, sabe manexar un grupo, sabe a quen é chamar, precisamente para organizar todo o que é a disposición dos carteles do estatuto. Camilo mesmo vai a participar dentro desa integración e, de feito, nunha ocasión preguntaron con sus pinturas e dixo, sí, con mis pinturas, sí, de los pintores de Galicia solo Castelao e yo hemos procedido así, facendo referencia a usted le gusta pintar, Camilo? Sí, lo llevo dentro, pero no pintar por pintar. Yo soy incapaz de realizar una pintura inexpresiva que no dice nada al alma, é dicir, que le entende que é necesario comunicarse co público en todos os niveis. Precisamente por eso, el vai a chamar a xente que coñece moi ben, como por exemplo son Castelao, ou Seoane, ou Carlos Maside, todos eles, ademais teñen en común que traballaron todos eles na revista Nós. Castelao naturalmente facendo portada, Camilo facendo moitas as ilustracións, Luis Seoane viu despois, igual que Maside, pero hai que ter en conta, por exemplo, que Maside estivera en París no ano 27 e ele era profesor delineante. Precisamente en Santiago de Compostela, na Escola de Artes e Oficios. Isaac, o fillo de Camilo, tiña 15 anos. Falando das edades, tanto Camilo creo que tiña 47, Castelao creo que tiña 51, Seoane tiña 25, creo que Maside creo que tamén tiña 24 ou 25, Isaac tiña 15, Vidarte creo que, non sei que tiña tamén por aí, era moi noviño, tiña 26 anos cando fixo o seu cartel, logo tamén estaba José López Bouza, que tamén contribuiu cos seus particulares cartéis, e todos eles van a constituir o que é o grupo o epicentro para a realización dos cartéis. Xa se ve que son xente de moi diferentes, vamos a dicir, pasados, pero todos eles teñen unha formación moi sólida. Isaac aprenderá dentro do cartel do taller do seu pai, hai xente que é moi nova, como se pode ver, con xente que xa é madura, pero naturalmente todos eles xa traballaran, sendo parte do círculo da revista Nós, todos eles coñecían perfectamente a súa iconografía, todos eles sabían perfectamente o que había que facer. Por exemplo, este é un retrato de Pondal feito por Seoane, Vidarte, de feito, que tamén estaba dentro e era moi novo cando fixo os cartéis, fixo ese de Holderlin, Maside fixera o famoso retrato de Castelao que apareceu na revista Nós, e, de feito, hai que ter en conta, por exemplo, que todos eles viñan orixes moi diferentes, é dicir, Seoane e Vidarte viñan de Buenos Aires, logo Castelao era de Rianxo, Maside era de Pontecesures, Isaac nacera en Santiago de Compostela e Camilo nacera en Ferrol. Fixera a súa primeira carreira, realmente a carreira de Camilo Díaz Valiño empezara na Coruña e proseguira en Santiago de Compostela. E, de feito, todos eles van a traballar unha serie de temas para realizar os cartéis, é dicir, están os cartéis de Labregas, naturalmente xa os viramos anteriormente, pero forman parte de esa temática que eles inspíranse precisamente nos puntos establecidos. Logo están os carteles do destino, naturalmente esa alusión toda a liberdade, todos o cartel de Vidarte, o cartel de Isaac Díaz Pardo, por exemplo, o propio cartel de Camilo Díaz Valiño. Logo os cartéis de mulleres xa precisamente facendo unha alusión moi concreta, naturalmente está Castelao, está Maside, está Zeus, que realmente era o nome de Bouza, está Camilo Díaz Valiño. Están os cartéis xa propiamente da liberdade como tal, que está o de Seoane, está outro de
Castelao, está o de Isaac, está o de Vidarte, está Xalo realmente foi o nome que un dos nomes que elixiu Isaac Díaz Pardo para firmar o seu cartel. Finalmente, cartéis do sí, o sí vai ser unha cousa omnipresente en todos os cartéis prácticamente. Aparece no de Isaac, aparece no de Camilo, aparece de novo no de Isaac, vamos, prácticamente todos eles inclúen o término sí precisamente para indicar a xente tal. Pero, xunto con eso, tamén hai que ter en conta que os cartéis hicieron con idea de monumentalidade. Isto, que non é o Titanic, é o seu irmán xemelgo, tiña unhas medidas moi concretas no seu momento. Cando intentaron facer a película Titanic, cas mesmas medidas orixinais do barco, os actores non podían moverse entre sí. Por qué? Porque anteriormente a xente era moi pequena, moito máis pequena do que somos nos agora. Entón, esta famosa escalinata, que todos na nosa cabeza, tiveron que ampliala para que a xente actual pudera moverse e poder facer as súas escenas como é axeitado. Ben, por que poño este caso? Poño este caso porque o Art Deco sempre chama monumentalidade. Todo é máis grande que a propia vida, todo é moito máis intenso, todo é moito máis forte, todo é ilimitado, é dicir... Incluso os barcos teñen esa idea de multiplicación a cara ao infinito, teñen esa idea de ser algo grandioso, de ser algo enorme, de ser algo majestuosísimo. Incluso as cores, cando se empregan con esa idea de crear esa monumentalidade, esa suntuosidade elevada ao grande. Dicir, xa non podían recurrir como foi na etapa de 1925 do 26, xa non poden recurrir a esa riqueza. Nem Bargantes o que si fan é coller esas enormes dimensións e amplificalo todo prácticamente coas texturas. E isto que van a pasar precisamente cos cartéis, e dicir, os cartéis xa se ven aquí as medidas. Cando se ven estas medidas non podemos entendelo que a nosa escala, hai que entendelo que a escala do 36, de xente que era, insisto, máis pequeniña que a nós. Entón, 41,30 non son o noso 41,30, é algo máis, de acordo? Entón, hai carteles de 42,30, 44,29, 60 por 50, 70 por 50, 90 por 70, o máis grande de todos, de feito, foi o de Camilo, que era 98 por 68, de acordo? Isto para a xente era enorme, o sea, a xente cando veía isto colgado, posto nas paredes aí pegado, a xente se quedaba, porque era como ver unha gran galería de arte prácticamente na rúa ao teu alcance. De feito, tanto foi así que incluso hubo avionetas que incluso voaron por enriba das cidades, das vilas e das aldeas soltando os cartéis para que lle chegara prácticamente a todo o mundo. Incluso se empregaron coches, se pegaron os cartéis dentro dos coches, isto en Madrid. De feito, os coches iban prácticamente con toda a cartelería que fixeran todos eles polas rúas adiantes para, incluso na diáspora, pois, facer alusión ao estatuto. E sí, tamén, tamén. Isto é unha fotografía, por exemplo, de Casado, que apareceu na prensa, non? E di moito, pois, do énfase que se facía na importancia da campaña do estatuto, de votar o estatuto, do plebiscito do estatuto, tal. De feito, se recurriron prácticamente os mellores, porque boa parte de todos eles saíron de Roel. A sede principal estaba na Coruña, onde agora está Santa Margarida, prácticamente agora son ruínas, é dicir, agora mesmo Roel xa, é dicir, ni sequera está en pé, é dicir, ahora mesmo Roel queda ali no medio dunhas ruínas en Santa Margarida, é imposible volver a recuperar, pero era un edificio modernista moi bonito, de diferentes naves e, de feito, estaba composto por un grupo de xente realmente moi especializada para facer cartelería en alto nivel. De feito, dali saíron estes dous cartéis, o de Seoane e tamén o de Zeus. E en Vigo, porque tamén tiña sede en Vigo, saíron todos os demais, saíron prácticamente os de Isaac, saíron os de Castelao e tamén, naturalmente, o de Camilo, cada un deles, pois, con diferentes técnicas, pero saíron prácticamente dali. Menos este, que saiu da imprenta popular de Mondoñedo, porque Mondoñedo debe terse en conta que tiña unha grandísima tradición de imprenta, agora mesmo non, pero no seu momento Mondoñedo era prácticamente un epicentro ao mesmo nivel que Roel. En relación con isto, entender, entón, xa que se viu o contexto, xa que se viu de onde ven todas estas cuestións, aparece, entón, por orden, este primeiro cartel, que é o de cartel de Castelao. Nun primer momento, a imaxen aparecera no álbum Nós e aparecera con este tipo de imaxe. Era un rapaz, está cunha vaca, está firmado por Castelao e pouso abaixo. Así quixeron sempre que fose a nosa terra. De feito, logo apareceu
impreso na primeira portada en Galicia. De feito, esta primeira portada é moi importante porque veñe falando do nacemento dos seminastudos galegos, o cal di moito da ocasión histórica. E, de feito, aquí moi importante falar deste cabaleiro aquí presente que é Vicente Risco. Vicente Risco foi o gran teórico da caricatura como tal, é dicir, cando fai, por exemplo, arte nova, ele está interrelacionando xa a caricatura dentro da arte de vanguarda, e, de feito, el ven explicando cousas como as seguintes. Tal é a orixe psicolóxica de toda arte simbolista. De feito, el aquí, cando inclúe, por exemplo, tamén a Castelao dentro desa arte simbolista. E di el, a terceira clase é a contemplación intelectiva, que interesa menos por comprender que as cousas son en sí, que do que elas significan para nós, do que nós podemos deprender contemplándoas. E, de feito, aquí inclúe unha cuestión que é o humorismo entendido, pois, non como botar unha carcajada, non como a risa, ni nada que se parezca, o humorismo para todos eles é algo moi diferente. O humorismo é fillo do espírito romántico e envolve unha concepción pesimista e ainda tráxica da vida. Ven da loita interior que enche toda a alma romántica, que contempla o dualismo irreductible e fatal da vida. Ben, a partir deste tipo de ideas que vai explicando, di, agora queda por demostrar como corresponde ao terceiro xeito de contemplación artística. Efectivamente, o mesmo Castelao di que a caricatura é un arte de explorador de almas, e que aínda os mortos teñen expresión e tamén inerte, os montes e as pedras, as nosas casas. Mete o caricaturista cos pintores de almas. No feito, a súa arte é sempre intelectual, clínica, en forza de ser consciente. E, finalmente, di, un hórreo, di, polas fendelas, mostra somente o ceo, di máis da fame dun ano que un artigo de fondo. Ve aquí o que está o simbolismo. Ise hórreo é o que se chama un símbolo, un obxecto que representa ou suxire unha idea. Ben, naturalmente falando do procedimento caricatural, é dicir, a idea dunha simplificación expresiva, é dicir, en lugar de adornos ou de perderse en cuestións totalmente superficiais, do que se fai moita alusión é a necesidade de que a línea sexa o método expresivo para poder comunicar unha mensaxe. De feito, cando Castelao, aparte de facer o álbum Nós, foi finalmente facer a gran viaxe que fixo a Bruselas, di el, cousas que lle ocurren a un nun café de bruxas, apuntes para un gran cadro que teño que facer andando non sei canto tempo. Entón, el ven prácticamente explicando todo, fala do humorismo, fala do lirismo, e apunta precisamente este debuxo que está aquí, di aquí, un paisano que pode non ser paisano si recaudador, está zugando o derradeiro sangue dunha vaca que ten a cabeza dunha caliveira. Ben, isto por unha parte é un precedente desa imaxe que vai aparecer logo no cartel, pero tamén hai que ter en conta que a idea dun animal tratando de alimentar a unha persoa xa aparecerá naturalmente dende Roma, pero esa imaxe de feito logo adquiriu na época medieval un sentido da caricatura, é dicir, de denunciar unha situación. De feito, aquí, por exemplo, xa se empeza a ver nas catedrais góticas como unha persoa está alimentando un animal e os outros están alimentando da mesma, ou do maltrato que incluso recibe ese animal. E naturalmente eso seguiu en todos os países do norte, como se pode ver, por exemplo, en este cadro, que a raíña Isabel está alimentando unha vaca, Felipe II está enriba desa vaca, e de feito un cidadán irlandés está alimentándose dese leite. Naturalmente a caricatura representativa dos países estaba moi presente, dicir, está, por exemplo, cando Italia estaba conseguindo a independencia do Imperio Austrohúngaro e aparece como unha campesiña vestida cas cores de Italia e está alegando todas as provincias que eran Trieste e Trento e lle di, búscate outra criada, de acordo? Tamén hai que ter en conta, por exemplo, que Castelao era un grandioso estudioso da realidade galega no sentido de captar, por exemplo, como eran os traxes, como eran as cores. De feito, tamén hai que ter en conta que nos propios anos 20 a idea das labregas como un elemento simbólico estaba, por exemplo, en Tina Modotti, que foi a que fixo esta fotografía, e todo eso precisamente é o que alimenta un cartel tan emblemático como este de Castelao. A partir de aquí pasase a Seoane. Seoane, cando fixo este cartel, o fixo na Coruña, e hai que ter en conta que isto era a Coruña. Coruña era unha capital en todos os sentidos. Isto, por exemplo, nos cantóns non ten nada que ver coa estética que ten agora. E, como tal, tiña cines. Este é o Cine Avenida, un cine precioso de estilo Art Deco, que actualmente está destruído, xa non existe. O seu interior era así, non me digan que non era bonito. E, naturalmente, na época na cal Seoane fixo o seu cartel, en cines como este, triunfaba un tipo de cine en concreto, que era o cine de terror. O cine de terror nacera a partir dos anos 30-31, está, por exemplo, Drácula, que creo de 31, Frankenstein creo que tamén foi do ano 30
cae un, a momia foi no ano 32, e no ano 33 apareceu ademais non somente o cine de terror, estaba o cine de terror, senón o cine de terror barra aventuras, barra histórico, barra o que se quera engadir, porque hai que ter en conta que o cine nos anos 30 foi masivo, é dicir, era un consumo aínda maior que nos anos 20. E o que naceu no ano 33 foi unha película como King Kong, é dicir, esta película é unha expedición prácticamente que se falla a unha illa e suceden cousas como a seguinte. Eso que estaba sucedendo, independentemente de que agora nos poida parecer moi naif, no seu momento a xente estaba aterrorizada con este tipo de imaxes. Isto é precisamente o que aparece neste cartel. Un ser prehistórico que colle un home e prácticamente o está arrastrando cara ao fondo. De feito, a estética é moi similar prácticamente a películas como a de King Kong, é dicir, esa estética brumosa, tenebrosa, incluso tétrica, tal. De feito, hai que ter en conta que por unha parte Seoane estaba apelando precisamente a esa linguaxe que a xente estaba acostumada a ver dentro do cinema e entendía perfectamente o que era, pero tamén hai ilustracións de obras clásicas como 20.000 leguas de viaxe submarino de Julio Verne. Isto, por exemplo, son ilustracións do Kraken, pero isto é do libro de Verne. É prácticamente exactamente similar ao que ao cartel de Luis Seoane. É dicir, por unha parte temos unha tradición artística vida prácticamente da pura ilustración e por outra parte vemos esa vena artística prácticamente coherente co que a época de propio Seoane. Tamén hai que ter en conta que a idea das criaturas, por exemplo, esta é unha fotografía de Dora Maar, creo que tamén do ano 36, vese perfectamente como ese cartel está situado dentro das vanguardas, é dicir, por unha parte está dentro das vanguardas do surrealismo, como se pode ver en liña coa obra de Mar, logo por a parte ten que ver co cine, por outra parte ten que ver coa ilustración, e iso vai dando unha idea moito da riqueza que ten este tipo de cartéis, porque, por exemplo, esta é unha obra de Castelao, xa aparecera tamén anteriormente tal como lle pasara ao cartel da vaca, é dicir, era unha imaxe que viña do álbum Nós, era unha imaxe que viña dos anos 20, pero calara tanto dentro da xente este tipo de imaxes que lle pasou... Teño que falar aquí desto, dicir, cando naceu, por exemplo, xa no número 5, todo o mundo se quedou tan prendado que prácticamente apenas cambiou. Isto é dos anos 20, dos 20 cando naceu e outro do ano 30. Prácticamente non cambiou ni siquiera a súa estética e a Castelao lle pasou exactamente o mesmo. A xente estaba familiarizada con esa linguaxe, sabía perfectamente o que iba a pasar con ese cartel. De feito, o único que cambiou foi o lema, dicir... o que pon é para que a nosa terra sexa nosa, vos vota o estatuto. Pero foi nos anos 20-30 cando entenderon que se algo funciona, non o cambies. Sinxelamente, renova un pouco o esencial. Pero se algo funciona e queda na mente da xente, xa está, tranquilidade. Se por unha parte aquí se fala dunha reinvención, por outra parte aquí se fala da idea de retroalimentarse da propia campaña do estatuto. Isto é obra de Isaac Díaz Pardo, poño aquí, si, é o que debe por todo bon galego cando vote o estatuto. Ben, esa idea da bandeira galega, agora xa estamos todos acostumados a velos nos actos institucionais, pero anteriormente non estaba oficializada como tal, e de feito levou un grandísimo paso poder institucionalizala. De feito, apareceu en actos tan representativos como, por exemplo, o enterro de Curros Enríquez na Coruña, levou a bandeira galega, esa bandeira galega, concretamente dentro do féretro. Logo apareceu, por exemplo, en tarxetas postais, como esta, por exemplo, da Liga Gallega Regionalista. Apareceu logo en portadas moi concretas como, por exemplo, Terra Nosa,
Lugris Freire ou de Tamanzi tamén. Logo foi empregado tamén por Camilo Díaz Baliño para outras obras. Pero, fundamentalmente, donde máis se empregou máis este tipo de cores, este tipo de simbolismo, foi nos propios mítines da campaña do Estatuto. É dicir, aí xa Isaac Díaz Pardo que colleu foi, fundamentalmente, as imaxes e as cores empregadas dentro dos mítines e levouno prácticamente aos cartéis. Por qué? Porque a xente iba aos mítines, estaba familiarizado e, polo tanto, podía identificar perfectamente o que se quería decir. De tal xeito, pois, que dentro dun esquema moi sinxelo de blanco, negro, azul, ti veías prácticamente eso e chamaba os teus ollos por contraste, pero ao mesmo tempo sabías en que relación estaba. De feito, fixe un paralelismo con este para rematar cos caciques cando o Estatuto poñe de sí. Aquí foi diferente porque empregou tres gamas, o vermello, o blanco e o negro. É unha combinación de cores que xa prácticamente polo seu contido retórico e visual e de sofisticación xa aparecera en Venecia, en Tintoretto, en Tiziano, naturalmente Artemisia Gentileschi empregou dunha forma moi impresionante, formidable. Tamén apareceu dentro da escola francesa, sobre todo na época de Versalles, para dar un aspecto mítico ás vidas que estaban tendo ali. Apareceu en Elisabeth Vigée-Lebrun, apareceu en Jacques David e naturalmente apareceu no Art Deco, é dicir, o Art Deco, isto por exemplo é de Cassandre, vese perfectamente como aquí se emprega o mesmo tipo de cromatismos, é dicir, ven dunha tradición artística e ao mesmo tempo bebe do propio Art Deco, isto por exemplo de Tamara de Lémpica, vese perfectamente ese esquema triangular das cores e iso é precisamente o que se emprega aquí, é dicir, fai exactamente igual que Seoane, bebe por unha parte dunha tradición artística e por outra parte colla das tendencias actuais. De feito, actualmente, esa tríada de cores sigue sendo empregada. É dicir, Diana, por exemplo, cando tivo o seu segundo fillo, esta é unha foto perfecta para poñer na portada dun periódico. Os teus ollos van a ir... Ti ves un periódico e ves todo tipo de prensa e ves esta fotografía, os teus ollos van a ir aí perfectamente. Incluso na cinematografía, isto, por exemplo, é de Sisi, se emprega eso para ter ese aspecto visual moito máis magnífico, e incluso grandes películas como, por exemplo, Drácula de Francis Ford Coppola empregou moito ese tipo de contrastes co gris, co negro, co blanco, co vermello, precisamente para dar esa idea casi escenográfica das cores, e incluso xendía nos deportes está grandísima, Dina Verina, emprega o vermello dentro dese contraste precisamente, é dicir, estamos a falar dun cartel moderno precisamente porque está avanzando moitas das tendencias que actualmente se empregan para o cromatismo, é dicir, isto sigue sendo totalmente vixente hoxe en día. Outro gran cartel este de Maside é o de mulleres que traballadas como homes votado o Estatuto. Hai que ter en conta que este viña do precedente iconográfico que aparecía na nosa terra, prácticamente isto nacera no 16-17. De feito, hai que ter en conta que as mulleres integráranse dentro das Irmandades da Fala ao seu xeito, sempre que puideran, porque socialmente as cousas eran moi complicadas, pero, dende logo, dentro das Irmandades da Fala, dos propósitos que tiñan era a igualdade de dereitos para a muller, ou seja, isto xa viña dende moito antes, isto non é que de repente se entender a idea e tal, non, isto xa viña, por exemplo, do ano 23, decía... Igualdade de dereitos para o home, para a muller e para o home. Esta é unha exigencia do noso tempo a que moitos povos do que van a cabeza da cultura moderna xa deran agarimo, concedendo ás mulleres todos os dereitos civiles e políticos, remediando a injustiza de telas nunha situación de inferioridade social impropia das sociedades democráticas. Nos pedimos para a muller galega que tanto se den distinguido no pensamento e nas letras, no goberno da casa e aínda nos autos civiles de loita pola xustiza, os direitos que se lle conceden nos povos máis adiantados. Bueno, isto fora afirmado por Vicente Risco, como parte do programa da ING. No ano 23, non estamos a falar do ano 36, ni nada, estamos falando xa do ano 23. Isto desde un punto de vista, agora toco o punto de vista femenino. Digo o punto de vista femenino porque cando se fala da muller galega que se está referindo, bueno, esta é Annette B. Meikins, que era unha escritora británica, coñecía moi ben Galicia, de feito fixo un libro chamado Galicia, a Suiza de España, pero tamén fixo un libro chamado Woman in Transition, no cal ela, de todas as sociedades que ela vai coñecendo, se para a falar das mulleres galegas, as cales chama de Spanish Amazons, é dicir, as amazonas españolas. Por qué? Porque ela considera que as mulleres nos anos, as que elas a coñecen nos anos 10, nos anos 20, lle lembran as amazonas, é dicir, esas mulleres que aparecen na mitoloxía, son mulleres libres, mulleres que fan a súa vida, tal, non teñen recoñecido o seu estatus, pero son moi donas de si mesmas. De feito, isto incluso aparecía na propia prensa, é dicir, isto non é unha invención dela, isto xa aparecía na propia prensa.
prácticamente veñen falando, por exemplo, en as mulleres brigantiñas veñen falando da necesidade xa da emancipación, veñen falando de chegou a hora de reaccionar contra todo isto, chegou a hora de pensar mulleres galegas que dos 2 millóns de almas que entran a nosa terra, preto d'1 millón delas son almas femeninas, almas que sofren, que loitan, que traballan como os homes e que sustitúen os homes cando son votados para a emigración e saen do país. E di el, é mester, pois, a vosa resolta intervención na vida pública, mas non só de xeito político, que ainda sendo este de importancia, hai outros de maior trascendencia e que logo derivanse hacia el, e mesmo de axuntedes a vosa forza inédita, chea de senso práctico e de sentimentalidade, a forza un pouco enxoita xa dos homes. Chámavos a arte galega, a industria galega, a caridade galega, que algún día ficará murcha polo triunfo da xustiza. E volven a incidir en non debemos esquecer galega. Bueno, todos estes artigos apareceron prácticamente na prensa, e di aquí unha cousa moi interesante, que chegará axiña un tempo no que a muller, igualada en dereitos ao home, a ser na Galiza o valor máis autorrepresentativo por ser portadora, máis inda co varón, de cualidades inemestiváveis que a naturaleza lle quixo donar. Bueno, este artigo é do ano 24. Así que no ano 24 xa están falando desto. E sobre esa base foi como se fixo este cartel. Este cartel do ano 36 realmente ven de toda esa forza de cola que ven de ano moito máis atrás. E isto ten moito que ver con a propia época. Atención.
Isto era o que se veía na época. O seguinte cartel é este, é de Vidarte, ten unha iconografía moi clara, foi realizado neste caso sobre un fondo blanco en amarelo e negro. Este tipo de iconografía cos piñeiros e a estrela no medio xa fixera Camilo Díaz Baliño prácticamente, creo que fora no ano 31, unha cousa así, máis ou menos. De feito, está inspirada en Eduardo Pondal, porque Eduardo Pondal conta esos piñeiros, etc., que aparece no hino galego, naturalmente. Camilo Díaz Baliño é o gran pondalía por excelencia. A idea da estrela blanca, de feito, ten un percorrido longo, xa aparece, por exemplo, en escenas como esta da Natividade, aparece, sobre todo, moi asociado a procesos de emancipación social, de emancipación civil, por exemplo, isto na Guerra de Independencia norteamericana, xa se ve a idea da estrela blanca precisamente xa no que eran os tecidos da independencia respecto ás colonias. Isto naturalmente apareceu tamén dentro da Revolución Francesa, logo sei unha época do Imperio, por exemplo, utilización das estrelas como un símbolo do destino, apareceu en novos países como, por exemplo, Helvetia é Suiza, e aparecen precisamente con toda esa corda de estrelas para representar a emancipación, pero quen vai a introducir na arte galega a estrela blanca como ese símbolo é Vicente Risco, concretamente na doutrina do Santo Grial. Aparece esa estrela blanca cunha pomba en riba do Grial, e de feito este tipo de imaxe que nos estamos cansados de velas ten a súa orixe aquí, dicir, el foi o creador desa iconografía, e de feito aparece, por exemplo, na Ara Gael de Camilo Díaz Baliño ou na revista Nós de Castelao, é dicir, estamos a falar dun símbolo que vai aparecer constantemente, prácticamente dende un momento no cal Risco lles pasa unha copia a todos eles da Orden do Grial, e todos eles, especialmente os artistas, van a cultivala constantemente en moi distintos. Camilo Díaz Baliño penso que foi un dos que máis se realizou ese tipo de ilustracións. O fixo, por exemplo, para a prensa da nosa terra, o fixo para portadas como, por exemplo, esta de Victoriano Taibo, o fixo para escenografías teatrais como este do Mariscal, o fixo para ilustracións interiores como este relacionado co 25 de xullo. Naturalmente, Vidarte se fixo eso, desa iconografía que, ao fin e ao cabo, quen estaba a cargo de toda a organización dos carteles do Estatuto foi Camilo Díaz Baliño, polo tanto, entre que ele era o jefe, por así dicilo, e que Camilo fixera toda esa produción, pois, naturalmente, é unha iconografía que eles estaban máis que acostumados a utilizar e que era máis que nada popular. Existe ese cambio de tonalidades moi sinxelo. Cando ti tes un fondo negro, utilizas a estrela blanca. Cando tes un fondo blanco, para poder distinguir a estrela, utilizas un tono negro. Isto, por exemplo, da White Star Line, é dicir, a línea da estrela blanca, e para non levar a confusión, puxeran así o banderín, pero é unha forma de entender por que se fixera dese xeito este tipo de diseño, pero prácticamente bebe de todas esas raíces culturais. E de aí se salta dunha estrela a outra estrela, que é esta de Isaac Díaz Pardo. Este sí que o firmou como tal, non o firmou como Xalo, nin firmou de forma tal, non. Este o firmou non como Isaac Díaz, aparecen dúas estrelas, e de feito aparece, as dos simbolizan a liberdade. Naturalmente aquí sí que caen con esa gama cromática que xa aparecerá en outro cartel anterior, e de feito tamén o seu pai era unha persoa que entendía moi ben o simbolismo e empregaba moitas veces a estrela con outro símbolo por detrás. En este caso é a idea do Mariscal Pardo de Cela, aparece tamén como la Marianne, porque hai que ter en conta que a idea da liberdade era algo no cal na época da Segunda República, por a cultura que existía, se collera moitas ideas da Revolución Francesa. Esta, por exemplo, é a Marianne, a original, a única e inestimable, aí co bonete vermello, e ao que está ao lado foi un cadro que se fixo na época da Segunda República, que era unha forma de asociar a República Francesa da Ilustración que a República Española. E, de feito, o que aparece en ese cartel, por unha parte, a estrela vermella, é dicir, a estrela vermella está moi asociada á Revolución Bolchevique do 17, pero aparecerá anteriormente no ano 18, concretamente nunha novela chamada Estrela Vermella de Alexander Bogdanov. Esta é a portada desa novela, e a estrela blanca, insisto, xa aparecerá en Camilo Díaz Baliño, e o que fixo foi unir a iconografía do seu pai con outra iconografía, e eses lemas en alusión á liberdade, etc. Que realmente no ano 36 se fixo máis eco foi Charles Chaplin, en tempos modernos. De feito, aquí unha escena moi mítica deso.
O seguinte cartel é este sí que Isaac Díaz Pardo firmouno como xalo, de novo volve a facer esa alusión á estrela blanca, volve a aparecer a alusión á cadea, volve a aparecer ese lema, volve a aparecer un esquema tridimensional de novo, é dicir, o azul, o blanco e o negro. En este caso, el aquí está facendo referencia a un diseño gráfico moi concreto que foi o de Castelao en A noite estrelecida, saíra no ano 26 e, de feito, era unha obra de Cabanillas e, como se pode ver aquí, se empregaba ese esquema de sintetización no cal aparecía esas estrelas radiantes blancas sobre un fondo negro e isto foi precisamente o que empregou aquí Isaac Díaz. De feito, empregou unha gama cromática moi concreta, por exemplo, cando se quería representar a noite para destacar as estrelas se empregaba o azul oscuro con blanco ou se empregaba, como no caso de Van Gogh, o amarelo co azul. En este caso empregou ese blanco con ese tipo de cadea moi estilizada por unha sinxela razón, porque o estilo Art Deco tamén empregaba ese tipo de esquema cromático, é dicir, empregaba o agua marina, co plateado, co blanco, con ese tipo de cadea que é prácticamente similar ao que aparece no cartel. E, de feito, como se pode ver aquí, as estrelas, de feito, eran enseñas moi populares, é dicir, no ano 36, prácticamente, as estrelas eran empregadas como motivo, incluso para vestirse, eses rayos incluso aparecían dentro do que era a moda femenina, co cal, homes ou mulleres viran isto e iban a entender perfectamente a nivel gráfico que era o que se quería representar e tendo en conta isto tamén aparece naturalmente este precioso cartel que é o de Zeus, un cartel absolutamente precioso, se conserva hoxe no Parlamento Galego e aquí hai moito de Camilo Díaz Baliño, igual que nosotros, pero de forma diferente. Aparece unha doble metáfora, aparece unha muller xunto con unhas aves, unha garza de río concretamente, e esa era unha linguaxe que Camilo xa empregara anteriormente. Por exemplo, isto era no 34, aparece unha labrega que a imaxen de Atenea, e neste caso aparece unha muller moi nova cunhas garzas de río que están voando do niño, é dicir, chegou un momento no cal é necesario, como fan as mulleres novas, chegou un momento no cal é necesario empezar a propia vida, e de feito empregou unha ame preciosa, super elegante, que é a garza de río, que cando é cría está no niño, moi peludiña ela e non ten suficientes alas para poder voar, pero no momento no cal alcanza a madurez, alcanza o ser adulta, alcanza a ser xa as súas propias capacidades para poder empezar a súa propia vida, pois naturalmente alza o voo. E isto foi precisamente o que aparece en este cartel, é unha metáfora absolutamente preciosa, que ademais ela é unha representación viva da muller dos anos 30, é dicir, concretamente, se se ve, por exemplo, con algunas das mulleres consideradas máis belas dos anos 30, que son as mulleres rusas como Natalia Rombova, vese perfectamente que incluso esa estética, esa forma de vestirse, esa expresión, incluso a moda da propia época a moda dos anos 30 de levar eses ornamentos na cabeza. De feito, a morenez que ten é moderna, no sentido de que, por exemplo, Chanel, que fora a primeira en realmente poñer de moda o estar morena prácticamente, la levou prácticamente a súa vida, e, de feito, é un feito que aparecía en películas como de Dziga Vertov, de Home como a cámara, é dicir, el foi a filmar como as mulleres tomaban o sol porque era un feito moderno, é dicir, se quitaba de enriba ese prexuizo de a criada que ten que sair da casa, que se pon morena, precisamente, era un símbolo de pobreza. Estar moreno pasa de ser un símbolo de pobreza a ser un símbolo de chic. E iso precisamente o que aparece no cartel, porque hai que ter en conta que a xente iba á playa, a xente se vestía para ir á playa e estaba morena, co cal esta muller non é unha pobre, esta muller nova non é unha criada cale, non, esta é unha alegoría de Galicia, totalmente moderna, emancipada e xa totalmente libre. De feito, a idea da pomba aparecía tamén en outras películas, pero xa chegando para o final, se hai que falar da muller de Co, da muller dos anos 30, esa aparece no cartel de Camilo Díaz Baliño. Xa é o derradeiro último cartel e, de feito, se pon por unha sinxela razón, porque visto o visto, el, como se pode ver, xa contaba dende atrás con moitas alegorías feitas, contaba del ano 19. Isto, por exemplo, xa se viu anteriormente, era a representación da raza no Mariscal, aparece esa muller soportando o Irial Castrela e, de feito, esa imaxe que logo vemos no cartel xa aparece aquí representada dentro do escenario. Prácticamente similar, o que pasa que filtrada segundo o estilo Art Deco. De feito, por exemplo, esa idea da casulla
Elo tomara dos representantes antigos dos mensaxeiros e elo levou, por exemplo, a carteles como ese das exposicións de muestras. Naturalmente aparece en esta muller, pero a idea da muller como alegoría do progreso con esa estrela blanca aparecera, por exemplo, nestas pinturas feitas para a Radio de Santiago. Prácticamente é un antecedente do que vai ser a muller do Estatuto de Galicia. E, de feito, non deixa de ser unha consecuencia da longa lista de alegorías femeninas que levan o escudo prácticamente no peito. Incluso aquí dentro do Museo de Pontevedra está a druidesa de Uxío Souto, que prácticamente tamén outro antecedente. Aquí a vemos, preciosa en todo o seu esplendor. Isto está, insisto, no Museo de Pontevedra, aquí, e, de feito, tamén ten moito mellor dito, ten en conexión con outras alegorías. Por exemplo, esta é a representación do progreso norteamericano, aparece toda vestida de blanco con esa estrela tamén na frente, simbolizando precisamente a idea da evolución e do progreso, deixando detrás de sí todo o que é o inicio da civilización. Pero tamén na propia Europa, por exemplo, aparecen estas mulleres enormes, formidables, dignas de respeto, é dicir, por exemplo, esta é unha representación de Irlanda, que é unha representación de que o país se ponga a andar e rapidamente di claramente as cousas. Pero, naturalmente, hai que ter en conta que as mulleres dos anos 30 tamén entendían as mulleres históricas ca óptica moderna, é dicir, está, por exemplo, Lady Mary Inesquer, e ela foi quen financiou a Tiara Valquiria, é dicir, ela se iba a casar e ela nin corta nin perezosa pediulle a Cartier facer unha tiara que representara as Valquirias, porque ela medrara cos mitos das Valquirias, eran mulleres fortes, independentes, que facían prácticamente na mitoloxía a labor dunha guerreira, e ela se sentía tan identificada que encargou facer esta cousa así. Vexamos a Greta Garbo en La Reina Cristina de Suecia un momento, para entender isto. Your Majesty, I must again speak to you about your marriage with Prince Charles. Oh, this eternal talk about Charles. I cannot tell you how it wearies me. I do not see eye to eye with Charles about anything. He is a hero. No varieties of heroes. He's a hero at fighting, and fighting bores me. His only gift is with the sword. The sword has made Sweden great, Your Majesty. Yes, do we not exalt that gift too much, Chancellor? You cannot remake the world, Your Majesty. Why not? Look, Chancellor, the philosophers remake it, the artists remake it, the scientists remake it. Now, why not we who wield the power? The people who follow blindly the generals who lead them to destruction. Will they not follow us who lead them beyond themselves? Where there is grace and beauty, gaiety and freedom. Europe is an armed camp, Your Majesty, not utopia peopled with shepherds. But, Chancellor... Snow again. Eternal snow. Your Majesty, it is for Sweden. It is your duty. Why is it my duty? My days and nights are given up to the service of the state. I am so cramped with duty that to be able to read a book I have to rise in the middle of the night. I serve the people with all my thoughts, with all my energy, with all my dreams, waking and sleeping. I do not wish to marry, and they cannot force me. You must give Sweden an heir. Not by Charles, Chancellor. You are Sweden's queen. You are your father's daughter. Must we live for the dead? For the great dead? Yes, Your Majesty. Snow is like a wide sea. One could go out and be lost in it, and forget the world and oneself. There are rumors that Your Majesty is planning a foreign marriage. They're baseless. But, Your Majesty, you cannot die an old maid. I have no intention to, Chancellor. I shall die a bachelor. Bueno, aquí prácticamente lle están dicindo que se ten que casar e ela di que non se quere casar. O sea, esa esencia tal, pero é importante para entender.
como esta muller con todo ese aspecto histórico, como era posible que esta muller pueda representar a modernidade? Ben, hai que ter en conta por unha parte todo o que se explicou de todos esos precedentes de Camilo, por outra parte esa mentalidade que existía nos anos 30. De feito, esa estética que incluso ten ela aparece en outras alegorías, por exemplo, como esta. De feito, esa idea do pano na cabeza é moi propio de todas as alegorías e nos anos 30 non vai ser menos. Prácticamente la o leva caéndolle de forma moi majestuosa. Houve xente que incluso chegou a dicir, non, é que debería de ir como a liberdade guiando o povo, non sei que tal, porque parece que leva un burka. E eu, bueno, no, o sea, isto está respondendo completamente á moda da época. É dicir, por unha parte esas alegorías, e isto, por exemplo, de Schiaparelli, e aparece, Schiaparelli puxo moi de moda levar ese tipo de velos en riba da cabeza, e aquí vese perfectamente a correlación que existe entre unha e a outra, e as dúas son do ano 36. Margaret Bourke-White, por exemplo, facía este tipo de fotografías con esas grandes rodas representando a industria, e iso é exactamente o que aparece en Camilo Díaz Baliño. Pero incluso esa actitude que ten esa figura, por exemplo, aparecía nas mulleres dos anos 30, tanto as históricas como as modernas. Prácticamente o que se está querendo representar é a esencia femenina e prácticamente eso aparece en fotografías, sexa de moda, sexa de publicidade ou sexa do que fose. Dicir, isto, por exemplo, unha fotografía de Horst e ten ese mesmo aspecto de reto que era común nas mulleres dos anos 30. Pero tamén aparecen esas texturas propias do deco desa época, é dicir, ese pulido, esa textura tan suave que aparece no cartel era moi propio, por exemplo, dentro do que era a xollería, dentro do que era a pintura, isto tamén é de Lèmpica, dentro de Cassand, por exemplo, este é outro que fixo do Nord Express. E isto precisamente o que vai poñer Camilo no seu cartel, é dicir, todas esas iridiscencias propias do metálico, porque de feito o deco, se por algo se vai caracterizar en esta época, porque é extremadamente limpo, é moi pulido, quere representar esa época do aceiro, é dicir, despois de Roaring Twenties, é dicir, os ruxintes anos 20, ven a época do aceiro, a muller de aceiro, esas alegorías do aceiro é precisamente o que quere representar aquí Camilo dunha forma completamente de estilo internacional. Este é o conxunto de carteles do Estatuto. Se fixo unha última instalación que foi a de Isaac que fixo na Praza da República, que era como se coñecía no ano 36. Nos anos 30, mellor dito, era como se coñecía a Praza do Obradoiro, e fixo esta instalación entre a Catedral, a Escola de San Xerome e o Hospital Real de Santiago. Este foi o esquema que puxo cunha estrela blanca no medio e, de feito, pois, vese perfectamente que os carteles reproducían toda, é dicir, isto, por exemplo, apareceu por a doutora Olimpia Valencia, é dicir, médico. Ben, este era o tipo de... As mulleres incluso reivindicaban ese tipo de publicidade para o Estatuto. E, de feito, é moi interesante porque está unha fotografía o día que se foi a votar e na entrada non sei se fixan en dous carteles en concreto. Este é o da Vaca de Castelao e este é o de Camilo. É dicir, que incluso os carteles estaban ali colocados para ir a votar. E eu creo que é unha fotografía maravillosa, porque ademais se ve que efectivamente se conseguiu que todas as partes da poboación foran a votar, porque esta, por exemplo, tamén aparece na prensa, é dicir, as mulleres aparecen votando, os homes aparecen votando, todas as clases sociais aparecen votando, e de feito, finalmente, efectivamente, se consigue o estatuto, a aprobación do estatuto. Esta é unha fotografía do ano 36, aquí está Anxo Casal xunto con María Miramontes, xunto con outros integrantes da campaña. Este foi o seminario que tamén, insisto, moitos dos seus integrantes estiveran votando durante a campaña. Isto foi o último día, que foi o 18 de xulio de 1936, no Dolmen de Dompate. Esta última fotografía do Seminario de Estudos Galegos e foi feita ali. De feito, do 15 ao 31 de xulio se tiñan pensado facer as festas de Santiago de Compostela. Camilo fixera este último cartel, é o último que se conserva del. E, efectivamente, o 18 de xulio, naturalmente, se ten que paralizar todo, é dicir, boa parte da xente que estaba en Madrid, algúns volveron, outros marcharon, Castelao, naturalmente, marchou. E o que pasou en Santiago foi que neste edificio, que é o consistorio, anteriormente indiquei que se chamaba Praza da República. Bueno, nesta parte central que vostedes ven aquí, debaixo dos balcóns superiores, e se fixan, concretamente aí, se dan conta que no cuadrado parece como se algo estiveran dándolle machetazos ou algo. Ben, aí é onde estaba a placa onde se chamaba Praza da República. E cando foi do 18 de xulio de 36, entraron por esas fiestras do balcón, subiron e a machetazos deixaron caer a placa da Praza da República ao chan.
de xeito que se representara finalmente a caída do goberno da Segunda República. E, naturalmente, con eso viu a caída do Estatuto de Galicia, porque hai que ter en conta que todos os integrantes aquí presentes correron as máis distintas sortes. Maside empezou o seu exilio interior, do cal nunca se recuperou. Seoane e Castelao lograron marchar para Buenos Aires e prácticamente Castelao morre no exilio, Seoane logra manterse, pero naturalmente a huella está aí metida. Vidarte tamén inicia o exilio interior, a Bouza prácticamente volve de Madrid a Ferrol, o deteñen e o fusilan en Canido. E a Camilo Díaz Baliño se lle leva a cárcere da Falcona, que era tal como se lle coñecía, e de ali, o 14 de agosto, se lle leva, xunto con outros dous homes, a Sam, se lle cortan as mans, e dos tres falanxistas que se encargaron de facer eso, un deles en concreto lle divertía ver como as balas lle entraban no estómago, a facilidade que a cal entraban. Entón chegou un momento no cal lle dispararon de tal, o sea, este home lle disparou de tal xeito a Camilo que quedou todo reventado polo medio. E o que fixeron foi colocar obxetos de fumar en riba do estómago para que non se notara tanto. Pero ese foi o final de Camilo Díaz Baliño. De feito, prácticamente logo enterraron arredor do muro, prácticamente non ten ninguna lápida, ningún recordatorio. E quen quedou supervivinte foi Isaac, que despois do 14 de agosto a súa familia da Coruña viu a buscalos a él, a súa nai Antonia estaba prácticamente destrozada, e a Chita, foi el quen quedou de todos eles. Naturalmente era necesario que desapareceran porque, tendo en conta o que fixeron cos carceros do estatuto, como dice aquí, sin cultura ni disciplina non hai exército potente. Se ti tes en xente como Castelao ou Camilo facendo cartéis a partir do 36, pois naturalmente eso vai arrastrar xente e iso é algo que eles non querían. De feito, os carteles do estatuto non se volverían a recuperar ata cando finalmente se volveu a reclamar a autonomía de Galicia nos anos 70. Isto, por exemplo, foi en Vigo, Galicia pola autonomía. Apareceran, de feito, personas que estiveran cando fora da campaña 36, como Valentín Paz Andrade, aquí presente estará en Vigo. Este foron os carteles que se fixeron para esa nova campaña. Volven a recuperar moitas ideas que apareceran no 36, por exemplo, a reincorporación das imaxes de Castelao, incluso dos carteles que fixera Castelao, ou incluso esa iconografía da muller cavaca, pero xa cun carácter fotográfico, imaxes de escritores ou o propio himno galego de Pondal, pois xa cando se firmara no ano 80. Pero quen guardou a esencia dos carteles do estatuto como tal foi neste sitio chamado deliberadamente Museo Galego de Arte Contemporáneo Carlos Maside, feito precisamente en honor a Carlos Maside por parte de dúas persoas tamén integrantes da campaña, que foi Luis Seoane e este home, dicir, Isaac Díaz Pardo, foron que nos encargaron de chamarlle ademais Seminario de Estudos Galegos, Arte de Área e Comunicación, Museo Galego de Arte Contemporáneo Carlos Maside, porque Isaac, incluso cando xa morrera Seoane, el quixo manter os carteles, gardounos dentro do Instituto Galego de Información, gardounos tamén aquí, porque el desexaba guardar o legado que lle deixara o seu pai, vital, e en todos os sentidos. E el gardouno precisamente no Museo Galego de Arte Contemporáneo Carlos Maside. Lle puxeron Carlos Maside por algo. Lle puxeron Museo Galego de Arte Contemporáneo por algo. E o fixeron precisamente non somente para evitar o esquecemento, tamén o fixeron porque a vida deste homes non foi en van. Ningunha vida en van. E moito menos se todos estes homes arrastraron as consecuencias dun golpe de Estado que non é unha cousa banal. E precisamente o museo, os cartéis, veñen a implicar que non son simplemente lugares onde se poñen cousas bonitas, senón que teñen unha función activa dentro da construción da sociedade. Polo tanto, que xera rematar esta conferencia con esta reflexión e tamén que a imaxe en lembranza de Isaac Díaz Pardo de Camilo Díaz Baliño como punto de non somente de final, sino de inicio para a reconsideración e valoración de todo o seu legado e, sobre todo, dos cartéis que acabamos de ver. Moitas grazas.